O Salón de Plenos acollía esta mañá a presentación da campaña Noia Solidaria con Ucraína, mediante a cal o Concello, en colaboración con Cáritas Parroquial, vai a realizar unha recollida de alimentos e material sanitario para enviar aos damnificados pola guerra. O alcalde Santiago Freire fixo unha chamada á veciñanza para que participe nesta iniciativa e colabore con ela na medida das súas posibilidades para facer máis levadeira a situación de conflito que se vive nesa zona. O obxectivo de contribuir a facer máis levadeira esa situación de conflito bélico que se está producindo desgraciadamente en Ucrania e que está tendo as consecuencias que todos coñecemos. Cáritas ten demostrado en diversas ocasións a súa capacidade, a súa magnífica labor para poder xestionar recursos e material para situacións de emerxencia e esperamos que nesta ocasión pois así se poida facer. As persoas interesadas en facer as súas aportacións poden achegarse ata o propio local de Cáritas, no Malecón de Gaset, de luns a venres de 10 a 1 polas mañás e de 5 a 7 polas tardes, mentres que nas fins de semana será só en horario de mañá, de 10 a 1. Nos centrámonos únicamente en alimentación, medicinas, etc. É dicir, non vamos recoller roupa nin tal, porque xa outras Cáritas se están dedicando a todo eso na zona da Bisbarra, Ribeira, etc. E, bueno, como sempre, o noso povo, a nosa vila, os nosos veciños sei que van a responder dunha maneira, de feito, xa están facendo. Xa levamos recaudado un donativos cerca de 900 euros, donativos económicos, e xa levamos cerca de 400 kilos de alimentos recollidos entre onte e hoxe, que creo que vai a ser un éxito total. Tan pronto dispoñamos de todo eso, pues, bueno, prepararemos a logística para enviálo o antes posible a Ucraína, dependendo un pouco da cantidad que recollamos, faremos un envío ou dous.